A terceira foi a vencida e o alcalde de Rianxo, Julián Bustelo, xa poderá comezar a cobrar despois de máis de 4 meses á fronte da alcaldía. Iso sí, o acordo aprobado no pleno de onte á noite, grazas aos votos a favor do Partido Socialista, o Partido Popular e o Bloque Nacionalista Galego, non contenta de todo a Rianxo en Común, que veu rexeitada a súa proposta para as tres dedicacións parciais para o resto de membros do equipo de goberno. O rexedor terá unha asignación de 45.000 euros ao ano, distribuídos en 14 pagas. No pleno acordouse tamén a proposta do Partido Socialista e do Partido Popular que o salario tivese carácter retroactivo e que se lle ingresasen tamén os cartos que deixou de percibir todos estes meses no concello. A proposta aprobada pola oposición non gustou ao Executivo, que os acusa de ter unha estrategia clara, que non é outra que a de querer obstruir a súa labor de goberno.